esperar por min, Dios mío. Moi bo día, Alicia. Hola, Nuscua, saludos desde a Coruña. Pero non chego tarde, non? Non chego tarde, eu chego puntual, pero vos sondes máis rápidas que a mí. Ide pasando hasta a cociña, José Luís. Moi boa tarde, José Luís, desde Buenos Aires. Moi boa tarde. Que tal están as tardes por Buenos Aires? Como vai por aí o tempo? Hola, María Souto, moi boa tarde, María. Mira, aínda me está agora dando a bienvenida YouTube. Cheguín máis tarde que vos, o sea, cheguín máis tarde. Pero cheguín puntual. O caso é que a xente xa empeza a estar aquí antes que a min. Que tal, ojo? Bueno, como vai o tempo por aí? Ídeme contando mentres vai pasando a xente e se vai arrombando, porque se chegáramos todos de... Hola, Cristian, que tal desde o Jaliñeiro? Moi boa tarde, se lle dou a me gusta. María se lle dou a me gusta. Outras persoas non lle destedes, porque hai 22 e só hai 10 me gusta. Así que, así como vaiades pasando e vos vaiades sentando, idelle dando a me gusta, xa. Boas tardes a todos, xa estou sentada esperando que comence, Dios! Está como unha obra de teatro, en directo, o que sala, con un plato con galletas de romero e limón, que preparei esta tarde para a ocasión. Jo, chelo, que maravilla maravillosa, Dios mío, de romero con limón. Tens que botar pouco romeo, non? Porque senón igual amargan un pouco. Hola, que tal, Celi de Estramundo? Bueno, vexo xente que está aquí todos os domingos. Marisa, Yeshar, que non sei nunca pronuncialo, teño que copiar o nombre e aprender a pronuncialo. Jesjargen. Cruz da Moedo Pintos, hola. Cruz non me sona. Hola a todos desde Portugal, moi benvida, Carla, que tal? Boas tardes desde a estrada, dinos María Souto que tamén está preparada tomando cafeíño. Aquí fresco pero bo, dinos Cristian. Aquí morrese de calor. Aquí morrese de calor. Boas tardes, que tal María Dolores Lobato? Moi boa tarde. Hola, María de Tenerife, estoy con mi queso de kéfir. Ah, María, pois casi mellor María, porque me sale mellor. Porque todo eso... Estoy con mi queso de kéfir, o sea, que estás preparando o queso de kéfir, o que é así máis seco ou o que é de untar, porque como fixemos esas dúas recetas, pois... Hola desde Cambados, moi boa tarde, Sinda, por Cambados estará o tempo como aquí, quenta o sol, bueno, agora quentar non, porque xa se está acabando a tarde, pero aquí ainda vedes que é de día, pero fixo moito calor. Desde Ferrol, hola Mercedes, que tal en Ferrol? Seguro que estaba un pouquiño máis nublado, ou incluso chovendo. E desde Asturias, María Esther, confírmamo, estuvo chovendo, porque no Cantábrico sei que estuvo chovendo. Ah, dime Cruz, te saludei en Padrón hoy. Oh, que guai. Hola Cruz, pois agora saludo eu tamén por aquí. Eu quería ir á playa, pero calor non fai. Mira, María Souto, cando queiras ir á playa, teste que arrimar á costa, non vale o que estea facendo na estrada. Non ten nada que ver. Mira, eu xa mañán fun a Padrón, como ben dicía Cruz, a Moedo, que me saludou, cando salín daqui da casa, sobre as 9, algo, non sei, da mañá, facía un calor de ir para a playa xa esas horas, brillaba o sol sin unha sola nube, xurvos, o cielo despejado, azul, bonito, bueno, pois non sei, a altura de coller o cruce para ir a Catoira, nublado, o sea, Mordor. Había todo nubes e facía un frío en Padrón que cuidaos, se de ter que comprar unha casadora ali para poder estar en Padrón a justo. Ves? En Padrón fresco. Pois aquí non. María Souto, cando queiras vir á playa, pregúntame como está o tempo. Eu vouche dicir que sempre está bo, ainda que chova, porque ir á playa é moi guai cando canta o sol, pero tamén é fantástico cando non canta o sol, cando está o tempo medio chuvioso ou que non faga tanto calor. Ai, non. Hola desde Mos, hola Cristina. Morrolle que gana unhas jaliñas desas de Mos. Non sei se é o mesmo sitio, pero penso que sí.
Hola, Ana Iglesias desde o Grove. Que tal? Moi boa tarde a todos. Meli, que tal? Moi boa tarde. Que fixeches hoxe? Bueno, que a cantidad de romerías, festas e jolglorios que temos no mes de setiembre, me imagino que todas vos, eu non sei que facedes aquí 70 personas, tamén vos lo digo, porque camán de festas que hai polo mundo, en Galicia, quero dicir, na nosa terra, no mes de agosto e setiembre, como non estades en algunha festa? Pois eu fun a Padrón e non vos vin. Cachis na mar? E non, hoxe fun eu sola, que iba a comprar, a ver se encontraba un tipo de repolo que me gusta moito, que non encontraba, e tampouco encontrei un Padrón. Vou non ter que se inventar. Pero, Cristina, pois, porque me vin, bueno, cedo, ás 12 ou así xa me vin vindo. Non se estaba moi ben, facía frío en Padrón. En Cambados está o meu escura, ex-cura, e logo tamén se ten deso, quero dicir, pode ter un ex-marido, unha ex-sogra, unha ex-cuñada, pero un ex-cura, cura de dicir a misa. María Souto, explícanos que é iso de que un ex-cura, que é unha ex-cura? Unha ex-cura. Por Buenos Aires, capital, primavera, 21 graus. José Luís, pois cunha boa temperatura. Carai, moi ben, 21 graus. Aquí tamén hubo, eu penso que máis incluso aquí, na costa, me refiero. En Padrón non, pero aquí eu penso que 25 que houbo, ben. Hola Xavier, que tal? Encantada de che ver. Mira, ao mellor solo polo nombre non vos reconocería, pero se soledes ter a foto e non a cambiades moito, eu como que relaciono o nombre á foto que tendes. Teño como ese tipo de memoria fotográfica, creo que é. Xavier chamame a atención porque ten unha calabaza. Ala, máis de chulo. Oliña, hola, que tal? Dime, Meli, hoy toca matar pollos e terminar de envasar la salsa de tomate. Mi madre, que traballeira. Xa solo matar polos e telos que jardar e encima salsa de tomate. A mí a salsa de tomate, a non ser que solo sean 4 tomates, pero cando fago salsa de tomate, leva o día inteiro. Eu non sei o tempo que vos leva a vos, pero mentras vou á horta, que tamén vos direi, eu cando vou á horta, podo botar na horta tempo esquecido, que en castellano significa tiempo olvidado, o sea, que te olvidas do tempo que está pasando. E aquí en Galicia dice tempo esquecido. E claro, vou pa a horta para facer un traballo que me pode levar media hora ou unha hora, e ao final boto 3 ou 4 horas, porque líome a mirar as plantas, líome a facer vídeos para vos enseñar como teño a horta, quen me dera enseñala moito máis, porque hai cousas moi bonitas e máis. Cada vez que vou, algo cambia na horta, esta planta morre ou esta flor morre, pero sai ao outro lado que xa está salindo, sempre está en continuo cambio de ebullición. Entonces, pois sí, que paso moitas horas, non sei a que ven. Isto que claro, mentres que vou á horta, coller os tomates, chego á casa, os limpo, os poño a ferver, fago rustrido, se lle boto o rustrido, o sofrito, e despois embotalos, o sea, ferver os cacharros, tira ca agua, volvo a poñer a ferver agua, a mí leva o día inteiro, o sea, teño que armar de pase, teño que dicir, tócame facer salsa de tomate. E empezar, porque é unha traballeira. Si, home, ten o traballo listo para todo o ano, pero é unha traballeira. Eu atopeime un día, Cristina, con ela de casualidade. A súa nai, dá gusto estar con ela. Gracias, Cristina. Moi boas tardes, aquí estamos, a na Filgueira, xa acabo de chegar a na Filgueira, xa podemos empezar, porque hasta ahora estábamos sin empezar, e xa podemos empezar. Lo próximo que gané son tus postres y mermelada de calabaza. ¡Ah, qué guai! Que haré? Que gané, non, o sea, María está facendo a salsa de... Non, que dixo o queixo de kéfir, e o próximo vai a ser a mermelada de calabaza. Non fajades mermelada de calabaza cas calabazas recién collidas, porque van a saber moito a, como vos dixo, a calabaza. A ver, non é que... Se che gusta a calabaza está ben, pero as calabazas unha vez que se recollen
en agosto, en setembro, en outubro, en noviembre, cando a recollades, porque mentras unha pregunta que me fixeron bastante, que me fixastedes bastante esta semana é nos que cando recollo as calabazas, mandadesme fotos e todo. As calabazas, mentras a planta estea san, está mellor na planta. A non ser que teñades unha planta que, imagínate, mide 7 metros, porque van indo e pode medir 7 metros. É que resulta que nos 2 primeiros metros hai unha calabaza moi grande que xa está casi madura, que xa ten coloriño. Despois, hasta a punta, ten 15 calabazas máis, entón quitádea, porque lle están comendo moita vitalidade ás outras. Bueno, a non ser que queirades ter unha calabaza grandísima, que entón o que tendes que facer é cortar a punta onde están as demais calabaciñas e conservar esa grande e bonita para que medre máis. Entón, deronme un boniato, mirade vos o importante que é. Si, un cura bo peixe que o botaron para Vilanova e Cambados, foi camionero e veu a Dios. Veu a Dios polas pernas. Coida bella pola herense. Vale. O sea, unha boa pesa. Un cura como Dios manda. Eu poucos curas conozco que sexan así, dicir, ai, que bo cura é. Sempre te vexo en diferido. Oxe, o meu primer directo, damos a bienvenida a Ana Iglesias. Xa podemos empezar. Estaba esperando eu a ver se Ana Iglesias se unía, que sempre o ven diferido. Pois moi benvida, Ana Iglesias. Bueno, eso, o importante que é que poñades un emoti é un dibujiño. Cando queredes que a miña atención se centre, porque claro, mira, eu teño 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e outros 10 hasta baixo, 20 chats, o sea, 20 mensajes ahora mismo en pantalla, que cada vez que alguén pon outro novo, que é como cada segundo, 1, 2, 3, 4, 5, suben os demais e desaparecen. Entón, é imposible que me dea tempo a ler todo isto, porque senón teria que estar solo lendo e non falaría con vos, que tampouco me importaría. Un día só vou a ler os vosos chats. Prometo. Prometo que un día vou me dedicar, non todo o directo, porque senón a xente, claro, aburrirase, pero os últimos 10 minutos solo a ler chats. E así leos todos, porque senón é que é imposible. Eu non vexo os meus directos en diferido, Dios me libre, mi madriña querida. Creo que me... sería moito rollo para min. Pero bueno, o importante que é que poñades un dibujiño cando queredes, cando queirades, que me fije en un mensaje, porque aquí Mari Carmen Ramos, por exemplo, púxome un dibujo dun boniato para preguntarme unha cousa dun boniato. Chamoume a atención, o sea, hai como 20 ou 25 chats na pantalla, fixen así e dixen, hai un boniato, vou mirar, sabes? Somos así. Deron un boniato que pensei que era unha remolacha, pero é blanca polo medio. Pode pasar dúas cousas, Mari Carmen. Pode pasar que ese boniato que che deron estea demasiado curado, o sea, que sea do ano pasado, e que estea demasiado curado, que ao cortalo solte como unha especie de leite, como cando arrancas un fijo verde da figueira ou lle cortas unha rama á figueira. Se che pasa iso é porque é un boniato vello, entón desbota porque ten un amargor. Se non é o caso, ti se cortas un boniato e comes un cachiño así, tenche que unha crujir na boca e outra ten que ter un sabor agradable, como unha zanahoria. O sea, pode gustarche ou non gustarche a zanahoria, pero desagradable non vai a ser, nin rasposo na lengua, nin amargo, nin, o sea, nin agrio. O sea, o boniato non é desagradable. Podesme dicir, a mí non me gusta, bueno, pois non che gusta, sí, pero desagradable na boca non pode ser. Entón, se che deron o boniato e estaba blanco por dentro, pode pasar dúas cousas. Unha que fora un boniato vello, entón desbotou, e outra que sea un tipo de boniato, porque, ollo, que boniatos hai de moitos tipos e moitos colores. Igual que as patatas. Hai patatas rojas, violetas, rojas por fora, amarillas por dentro, castañas por fora, blancas por dentro, castañas por fora, amarillas por dentro. Bueno, hai patatas de todos os colores. Boniatos, non é todos os colores, azul non hai, pero os boniatos tamén os hai de moitos colores. Entón, hai boniatos que son como a piel, como a dunha patata, así castaña clariña, por dentro son blancos, que é outro tipo de boniato. Despois hai outros que son
tamén o color así por fora é como un pouquiño máis amarillo e por dentro son amarillos completamente e cambia o sabor porque non sabe igual que un boniato que é color naranxa por dentro, que normalmente os que son naranxa por dentro a súa piel é como violeta clariño, así un violáceo, bueno, como granate clariño, clariño, unha cousa así. E por dentro son color naranxa calabaza, teñen que ser, e non soltar nada de leitiño, deso que vos digo que se o cortas que non pode soltar leite, porque senón é un boniato bello, non pasa nada, pero vai che amargar, xa non é unha patata dulce, porque aquí os boniatos chamaselle patata dulce, entón xa non sería tan dulce, vale para outras recetas, ao mellor, ou para gardar, para despois sementar, ¿no? Yo hoy me pasé la mañana haciendo aceite de caléndula y pomada de caléndula. ¡Ay! También le di el dedito. Muy bien. Mira, son de 120 personas. Porfa, dade yo like. A ver, porque é que senón non funciona ben isto dos directos. A ver, non é por nada que eu estou aquí a justo con vos, pero se non me cunde, se non é bo para o meu canal ou así, pois tamén estar aquí unha hora para nada. A ver se me explico. Se vos lle dades ao like e facedes moitos comentarios, o algoritmo de Facebook non é que haga unha persona mirando, está Nuska emitindo en directo e hai tantas persoas que lle están dando ao like. Non é así, é todo como electrónico, vai por inteligencia artificial, ou, bueno, por ordenadores, non? Entón, hai unha cousa que se chama algoritmo. Tan pronto como eu empezo a emitir en directo, o algoritmo mira, se nos primeiros 5 minutos se unen máis de 100 personas, é porque está ajustando este vídeo en directo. Entón, vou yo enseñar a outras 100 personas por si se queren unir ao directo. E se desas 120 personas, agora 83, lle deron ao like, pois o algoritmo di, pois está lle gustando a xente. Vou a enseñar a outras 200 personas que Nuska está emitindo en directo para ver se se queren quedar e iso funciona así. A maneira de axudarme a que o canal vaia ben é dándolle o like. A vos non vos costa nada, é gratuito totalmente, e se vos gusta e estades aquí comigo, está guai que lle deades. Porque o caso contrario, se non lle dades, o algoritmo interpreta como que estou facendo un directo que non lle está gustando á xente, porque a xente non está escribindo e non lle está dando o like. Entón, non lle enseña a ninguén máis. Con 100 personas, pois, non me cunde estar aquí unha hora. Así que ide dando o like. Hola desde Santiago, hola María, ¿qué tal? Dicen que si la salsa de tomate la pones muy caliente en los botes, hacen el vacío y no hace falta hervirlos una vez cerrados. Te cuento, María José, mira, cuando hacemos una conserva casera, todas las precauciones son pocas, todas, pocas. Por eso eu sempre recomendo lavar os botes hasta que che doian as uñas, o sea, lavalos moi ben, con agua e lejía, o sea, e xabón, lavalos ben. Por suposto que non teñan nada de restos de etiqueta, que estea brillante o bote, porque senón ti estás fervendo eses botes e esa tinta que ten esa etiqueta e máis o pegamento que apejan ao bote, vai se ir desprendendo e circula por toda a pota de agua e, por suposto, vai tamén para dentro do bote. Fallo número 1. Estamos metendo en dentro dos nosos botes que creemos que estamos esterilizando e non o estamos facendo, porque van a ir metales pesados, as pinturas levan metales pesados que o noso corpo, a ver, se o podemos, non é que vayamos a intoxicarnos por eso, pero se o podemos evitar tan facilmente como quitarlle de todo a etiqueta, xa estaría. Alguén me dixo tamén que esterilizaba os botes no lavavajillas. Ai, madre mía. No lavavajillas lávanse, non se esterilizan. Esterilizar significa ferver durante polo menos 10 minutos, mínimo, en agua fervendo a borbotóns. Que ferva. O sea, que a temperatura sexa de 100 algo de grados, porque por debaixo poden sobrevivir algunhas bacterias ou algunha impureza que teñan os botes por dentro que nós non vemos. O lavavajillas
Non vale para iso, porque o lavavajillas ten unha temperatura de canto? Podedeslle poñer de 20, 30, 40 grados, 50 ou así. Iso non chega a ferver, iso non esteriliza. E outra cousa que dicía María José, se botas a salsa que... A ver, que é o que pasa cando un bote de tomate lle metemos algo quente e o cerramos? Un bote de tomate ou un bote de cristal lle metemos algo, o que sea, mermelada ou o que sea, e o cerramos. Ese pouco aire que está aí, como o que está en dentro está quente, todos os corpos que están quentes tenden a dilatar. Entón, dilata un pouco. E o aire que queda entre o produto e a tapa vese como presionado, non fai como unha presión, e bota para fora. Cando ese tomate empeza a perder temperatura, empeza a enfriar, como que vai sumindo, non? Co frío, si dunha maneira dilata, pois deshilata, que non sei como se di, non me van a palabra á cabeza, pero perde densidade, o sea, ocupa menos espacio, ocupar menos espacio, tira do aire para baixo e cando a tapa fai, serra. Pero é verdad que se metemos o produto quente e cerramos a tapa e o deixamos aí, en algún momento, iso vai a perder temperatura e vai a facer o vacío, pero non é un vacío fiable. É como cando facemos unha cousa na casa, todas as precaucións son poucas, porque o botulismo é unha enfermedade moi seria da que ao mellor non podemos salir para contalo. Entón vamos a tomarnos as cousas en serio. Si cerramos, por suposto que a tapa vai a facer, pero é un vacío, como direi eu, efímero. É un vacío do que non nos podemos fiar. É un vacío pouco factible. Entón, tan pronto botamos a salsa quente, cerramos ben apretando a tapa, xo hai que meter rapidamente na agua quente a ferver. Por qué? Porque desta maneira non empeza o tomate de dentro, ou a mermelada, ou que sexa, non empeza a perder temperatura. Queremos que aumente ainda máis a temperatura para que dilate moito máis, expanda moito máis as súas moléculas e ocupe máis sitio, para que bote todo o aire que hai entre o produto e a tapa, que o bote todo para fora. Entón, despois, cando vai perdendo a temperatura, ese vacío é, cando tira da tapa para baixo, non quedou aire ningún, se non queda aire, as bacterias non se reproducen. E da outra maneira, se facemos como nos dixía María, que lle dixeron, dille que non, que si, e ao mellor dísme, pois eu levo facendo así toda a vida e non pasou nada. Está moi ben, pero ao mellor un día pasa, podendo prevenir, sabes? Os botes hai nos que ferver, é mínimo 20 minutos para que dilate ben a materia que temos dentro do bote, para que faga un vacío perfecto. Me gusta como hierve el agua, glop, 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 glop. Dame ideas para comer acelgas, que teño moitas. Pois a ver, Mari Carmen, a min como máis me gusta é en revuelto, o sea, como se fora podes facer con espinacas, con acelgas, unha mezcla das dúas, pero o bo que teñen tanto as acelgas como as espinacas é que non hai nin que fervelas. Se non queres, abres a agua quente ou ferves unha pouquiña agua tal, botaslle por riba, e o importante é que fagan así, que o fan enseguida, que mermen, non? Que mermen, que queden pouco, non? O meu preferido é dente de allo. Bueno, quen di un dente de allo, di 15 dentes de allo, porque a min o allo gústame moito. Mais é moi beneficioso para o noso corpiño, para a barriguinha, para a tripa, para todo, para a piel, para todo. A larga, o allo é un desinfectante, así que actúa tamén como antibiótico, limpa o organismo. Entón, allo a barrer, en un pouquiño aceite de oliva. En ese aceite de oliva, mira, hasta non fai falta que gastes moito, pero con que poñas unha gamba cruda, porque esas que veñen xa cocidas non teñen sabor a nada. Unha gamba por persona chega para lle dar o sabor espectacular. Polas gambas, e de que o allo que a gamba empece a rescender a gloria, botaslle as acelgas fervidas ou metidas en agua quente para que baixen o volumen, e un pouquiño picadas, tampouco fai falta que sea moi picado, ou unha mezcla de acelgas con espinacas. Bótalo aí e remexes todo eso. E cando vexas que tal, un minutiño ou 2 minutiños, porque se fan enseguida, apartas a sartén do lume e botaslle 2 ovos ou 3, ou, bueno, un ovo por persona, por exemplo, imagínate,
botaslle e reméxelo. Fora do lume xa, o calor residual que queda tanto na sartén como no produto, nas gambas e nas aselgas, chégalle de sobra para que o ovo cuaje. Non ten que cuajar de todo. Un revuelto ten que ser un pouquiño máis líquido. E cas aselgas máis, porque a aselga vai a soltar agua, vai a ser un revuelto un pouquiño máis líquido. Pero, bueno, é cuestión de gusto. Se non che gusta atopar o ovo, digamos, cru, pois pásalo máis. É a miña receta preferida. E podes comer, bueno, pois unha aselga cada día. O sea, as follas que ten unha aselga cada día. Unha persona sola, é unha maneira de comelas que me gusta moito. Esta semana compartiste con todos os meus contactos, non sei se suscriban, pero eu intento... Cristian, moitísimas gracias, Cris. Esta semana compartinche con todos os meus contactos. Non sei se suscribirán, pero eu intentei. Moitísimas gracias, Cris. O que mellor funciona é o boca a boca. O sea, se vos chego tarde nos quiña, teño invitados e estamos co café. Non chegas tarde, Jesús. Dille aos invitados que se senten arredor do teléfono ou da tablet e xa mirades todos o directo. Benvidos, invitados de Jesús, ao directo. Se tendes algunha pregunta, ide a facendo. Nusca, dedo para arriba, por Dios, dádelle o dedo para arriba, que estamos 140 personas aquí, e só hai 112 me gustas. E dille dando, porfa, o me gusta, que non costa nada. Hola desde Roy, Mercedes, que tal? Que me dis da calabaza que che mandei polo Insta? Jesús mandoume unha calabaza que me di, Nusca, xa leume esta calabaza, que é? E digo, xa me gustaría a mí sabelo. Mirad unha cousa, as calabazas é moi posible, moi probable que se crucen entre elas, o sea, que se poñedes como varios tipos de calabaza todas xuntas, é posible que vos sala un híbrido entre unhas e outras, porque a maioría son compatibles. Entón o polen, pois, se voa dunhas pas outras, eu penso que foi o que lle pasou a Jesús. Penso, porque eu non creo que plantara eso. E saleulle como unha especie de extraterrestre. Jesús era un extraterrestre, non sei se podo enseñalo. Jesús, podo enseñalo? Si Jesús me... Hola de Válega, Portugal. Non sei onde é Válega, pero ben vida. Ben vida. Pois, dichosa calabaza, dixolle o Jesús, quero a ver por dentro. E non lle parou o pan no corpo, porque eu dicía que quero a ver por dentro, pero tamén me daba igual que fora dentro de un mes ou dous, cando madurara aquela. Por certo, cando é o momento de recolleitar as calabazas. Ves, Jesús chegou tarde. Jesús, mentras a planta estea verde, deixas estar, que están ben, estánse alimentando de súa nai. E o mellor alimento que poden ter é de súa nai. Así que a min tamén me gusta esa receta. Eu tamén a xunto con setas, con setas ou con champiñóns. A mesma receta, pero con setas ou champiñóns. No sofrito do allo, o sea, cando está o allo aí pasándose, botade os champiñóns. E despois as gambas e despois o verde, non? Ai, que rico, Dios mío, cando quero variar. Mil gracias polo teu tempo, dedicación e amor á naturaleza. Gracias, Mara, por reconocelo e por estar aquí tamén. Dalle o me gusta, porfa, que non vexo que lle deras o me gusta. Buscade por aí o dediño e dadelle o me gusta. Nusca, como saber cando abrir unha calabaza? Porque tengo unha e temo abrirla e que estea un verde. Todo vai a depender, María, era María, non? María. Todo vai a depender do momento no que a quitaras da súa nai, da planta, porque ti imagínate que quitastes unha calabaza moi inmadura da planta, entón hai que dar tempo para que máis tempo, pero se, por exemplo, recolles a calabaza cando xa a nai está seca, a calabaza xa ten un color, tocas e fai como unha sandía, cloc, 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 como por dentro, xa está como máis dura a súa piel e todo, esa calabaza podela consumir antes que a que collestes máis verde. Hola, Maribel de Almería, que tal? Moi boa tarde. Ciao, desde Sardeña. Hola, Brian. Hola, que tal? Moi boa tarde desde Sardeña, que guai. Un día irei pasear á túa terra.
porque non a conoso. Nunca fun a Cerdeña. Bueno, a nada de Italia. Italia, non? Cerdeña? Italia. Un día irei. Como saber cando abrir a calabaza? Mira, eu as calabazas, cando as recollo, é máis ben cando a planta morre, a non ser que me faga falta un sitio para plantar outra cousa aí, non? Entón podo as quitar. Ou que collan un hongo moi potente e que non vale a pena tratala con químicos nin con nada, entón prefiero arrancar e guardar as calabazas. Pero eu as calabazas prefiero empezar a comelas en diciembre, noviembre, diciembre, enero, febrero, marzo, o sea, durante todo o inverno, porque a calabaza é un tipo de fruto que, o sea, da familia das, como é? Vai-me acordar mañán, é que estaba pensando en Cerdeña, non sei se está en Italia. Creo que me tinha abado. As frutas, verduras, todo tipo de frutas e verduras pódense clasificar en dúas familias, digamos, non? As que son climatéricas e as que son non climatéricas. Tampouco se mataron moito co nombre. Unha climatérica e outra non climatérica. As climatéricas, as frutas climatéricas, son aquelas que despois de seren arrancadas da nai, da planta, teñen a capacidade de seguir madurando, ou sea, siguen facendo a súa respiración e son capaces a madurar, pois como pode ser un plátano, como pode ser unha masán, un tomate, e despois están as non climatéricas, que se as collemos verdes, verdes van a quedar e verdes van a pudrir. É o caso, non sei, das uvas, das fresas, a piña, o sea, todas as cousas que cando as arrancamos non siguen madurando, empezan a pudrir, non teñen a capacidade de madurar, digamos, non? A calabaza é climatérica, o sea, sigue como madurando sin estar na súa planta, na súa nai. Por iso eu prefiero recollelas e gardalas a resguardo que non lle dé o vento, que non lle dé a chuvia, que non lle dé a humedad, e pousadas en un sitio onde non teñan moito contacto con nada, que teñan a piel como o aire libre, non? Non sei, non é o mismo pousar, por exemplo, unha calabaza nunha caixa con palla, non ten sentido, porque a palla vai a facer que, ao mellor, un calor, un vao, e pode ser que pudra a calabaza por aí. É mellor pousar a calabaza, canto menos ocupe donde se pouse, mellor, así, sabes? E non é o mismo pousala así, que ocupa máis espacio, que así, porque seca mellor, seca mellor. Entón, a calabaza eu prefiero empezar a comelas en noviembre, diciembre, xaneiro, febreiro, é así. Porque están máis ricas, para min teñen moito mellor sabor. Sementamos moitas calabazas e tuvemos poucas. Bueno, eu penso, María Souto, que ao mellor foi porque lle dou a peste, ou que colleron moito o indio, non? Penso eu, porque as calabazas son moi produtivas sen por elas, hasta non lle fai falta nin que teñan un suelo moi nutrido, nin agua, nin poden ser que non medren moitos e tal, pero realmente é unha planta que se dá moi ben. Entón, ao mellor é porque che colleron algo de peste. Non estaban blancas as follas ou castañas con manchas ou así, seguro. Saludos, Alicia Mayo, que tal? Hola, Nuska. Saludos desde Ucrania. En serio? Que guai. Que tal está o tempo por aí? Bueno, un pouco chungo todo, non? Eu boto allo a todo. Eu tamén lle boto allo a todo, hasta lle boto as galiñas. Que sepades que as galiñas, Nuska, que lle podo botar as chinches que hai nos girasoles. Tes chinches nos girasoles? Cuidado. Pois, non sei que tipo de chinche é. Ten o corpo blando ou ten o corpo como se fora unha carcasa de cucaracha? Explícame como son as chinches, porque ao mellor chamaslle ti chinche e eu chamolle de outra maneira. Que chaman mosca asesina? Saludos desde Ourense. Ai, Dios mío, a mí son... Pode ser, dime María Souto, seguro. Cerdeña é unha isla de Italia. Ai, menos mal que non metín a pata.
Estate tranquila, díxachelo ben. Teño que ir a Sardeña. Bueno, teño que ir a Italia, que non fun nunca. Un abrazo desde Ávila. Hola, Gemma, bienvenida. Un abrazo tamén para ti, desde Galicia. Sí, está en Italia, vale. Xa me quedou claro que non metín a jamba. Saludos desde Ourense, aprendo moito dos teus consellos. Non sabía nada da horta. Non sabías nada. É que é unha cousa que está empezando a ter un montón de auge, a horta. Plantar a túa comida, aínda que só sea unha lechuga ou algo, e que despois podes comer e vela crecer, é que é moi reconfortante, placentero, satisfactorio, é que é maravilloso. Esa si podes plantar un pouquinho máis. Vedes, este é o que pasa por non facer a manzanilla como de Armanda. Eu non quito nada. E non lle quito, outras cousas para facer a miña infusión. Melisa, erva luísa, manzanilla, teño de todo aquí mezclado. E non lle quito nada. E depois teño que estar a cuspir os cachos, pero non me importa, tampouco. Para min está rica así. Un abrazo. Eu estaba contestando algo, xa non sei que estaba contestando. O da cucaracha, da Ola desde Lugo Nus, que quería saber cando se podan as ferdeiras. Pois cando perdan a folla. De momento vamos a esperar un pouquiño. Normalmente os frutales pódense podar casi todos no otoño, cando faja menos calor e cando tiren as follas. O sea, vamos a esperar ao otoño. Espero un mes máis ou dous. Desde Ourense. Ao mellor se che caíron... No, desde Lugo. No, espera, Cerdeira, nada. Espera un par de meses. En noviembre, ao mellor é un bo mes. Nusca, que... iba o das galiños. Ves, eu sou... Moi ben, Ana. Ana Pombo, non sei como dar un me gusta especial aquí. A ver, espera. A ver se podo facer como... No. Denunciar, quitar. Ai, non, home. Non, home, non. Deixame quedar a Ana Pombo. Ai, Dios mío. Iba vos a dicir que o allo crudo, van a ver, cociñado pouco tamén, pero crudo é capaz a matar parásitos intestinales, tanto en nós como en animales, quero dicir. E as galiñas, gústalles, é que casualmente, aínda encima, gústalles. De vez en cando collo unha cabeza de allos, pico, e mezclollo con algunha cousa que teña, non sei, un cachiño de pan receso, mezclollo con algo, e cando vou a abrilas pola mañán, poño yeso, e como é o primeiro que lle levo, eu non sei as vosas galiñas, pero a min cada vez que me ven chegar, empezan como se lle levaran sin comer todo o mes. E dali a 5 minutos volvo a ir levarlle algo e volven outra vez á miña man como se famélicas de todo. E non están famélicas que sempre teñen comida no vasieiro, pero elas veñen. Entón, doulle allo para comeren. Se miro para aquí, doulle allo, e iso axúdalles a non ter parásitos intestinales, mátallos. Así que de vez en cando está ben darlle allo ás galiñas. E un truco, almendruco, si ti imagínate que eres unha persona que ou non tes tempo ou non tes gana de poñerte a picar unha cabeza de allos, que a manzanilla intenteino como ti dixeches, pero non fun capaz. De que? De plantala, dis, Mari Carmen. Nis que pillem semillas de calabacín e non sei onde guardarlas hasta que las plante. Non tengo ni idea de huerto, pero escuchándote... Mira, Julia, plantaré en un tiesto, non tengo huerta. Non pasa nada, podes plantar en un tiesto que non hai problema, de calabacín. En cada tiesto solo unha planta, solo unha. E necesitas un tiesto de por lo menos 20 litros, porque as raíces se expanden moito. Donde guardarlas? Ni en plástico, ni en cristal cerrado, a mí non me gusta. En plástico non, porque se teñen algo de humedad, poden resultar inservibles. Eu gardoas en caixiñas de madeira,
destas que teñen así como moita aireación, furadiños, que son moi bonitas, ou nunha caixiña de cartón. E sempre, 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 sempre en servilletas. Eu collo así unha servilleta, que pode ser un cacho de papel higiénico, pode ser papel de cociña, pode ser... non un folio non, porque o folio non absorbe, pero eu collo así, e as servilletas sempre están dobladas en 4 cachos, non? Entonces, abro así, espera que agora non vou ser capaz de abrir, abro así, e aquí formase como unha bolsiña, vedes? Bueno, pois meto aí as semillas de calabacín, de pepino, do que queira gardar, meto-as aí, serro así, e serro así, e serro así. Poñolle o nombre e deixo-as quedar na servilleta así tal cual, hasta o ano que ven. Por que? Porque a servilleta vai absorber por si lle queda algunha humedade dentro, se non as secamos ben, se non estaban perfectamente ben secas as semillas, para que non se perdan, eu gardo sempre en papel, pero de todas formas, Julia, creo que era Julia, verdad? Julia, sí. Julia, teño un vídeo no meu canal de YouTube que pon, chámase así, gardando as sementes para o vindeiro ano. Vindeiro significa seguinte, para o ano seguinte. E aí recollo, pero todo tipo de semillas que teño na horta, pero é un vídeo, tamén é un vídeo largo, pero é un vídeo moi comprometido con enseñarvos como gardar e como recoller as sementes, todas as semillas, e como gardalas. Entón, que guai, Celi. Unha profe vai a facer un huerto no cole, se lle dixen que se suscribira a Nuska e que mirar os vídeos, pareceme genial. Celi, dille que vou ir, e vou dar charlas aos coles, tamén. Dille que me chame que vou. Estaría encantada, o sea, por aquí tamén vou a dar charlas aos coles, levolle así algunha cousa simpática, ou levo, sabes, podo levar os meus gatiños, ou así. Hola, Nuska, desde a Coruña, que me encanta como explicas as recetas. Gracias, Aurora. Moitísimas gracias. Eu, cando fago unha receta, intento que non quede lugar a dudas. O sea, explico todo paso a paso. O sea, para que... Eu xa sei, hai moita xente que di, hablas moito... Bueno, son os menos, as menos personas, pero sí que me suelen decir, hablas mucho para contar moi pouco. Bueno, mira, sobran vídeos en internet que expliquen o mismo que explico eu, pero só lle leva 15 segundos. En 15 segundos explica a mesma receta que a min. Vai te ver eses vídeos, pero non vai a ser o meu estilo. Son incapaz. Mira, teño vos para a próxima semana, para o viernes que ven, unha receta de, porque, claro, hai que empezar a poñer recetas de patata do aire, de chayote, porque hai moita xente que non a conoce, ou xente que sabe o que é, pero non sabe como se come. Entón, vou empezar a facer recetas este outoño de como se come o chayote, a patata do aire. Este viernes é o primeiro vídeo de recetas de unha saga, digamos que saga Crepúsculo, pois no canal de Nuska, saga Pataca do Aire. Cando fixen o vídeo, dixo mi má, pero isto teño yo que enseñar. Ai, isto tamén yo teño que enseñar. Estaba cociñando e dixo mi má, que largo vai a ser este vídeo. E viña tal. Cando empecé a editalo, era casi unha hora de vídeo. Unha hora, para quitarlle media hora de cachiños, a cachiños, a cachiños, a cachiños. Custoume un traballo editalo que, bueno, levoume como unhas 9 horas. Gracias a ti me animé a plantar pepinos, tomates, pimientos. Usé tus consejos e salió todo. Gracias. Moi ben, Lourdes. Bueno, pero ti tamén pusestes o teu traballo, o sea, eu simplemente poño... deixademe, aí está. Eu simplemente o que fago é darvos consellos, pero o traballo tendelo que poñer vos, o sea, o mérito é sempre todo voso, sempre, todo voso.
Así que gracias por estar aí e alégrome moitísimo de que os meus consellos vos sirvan. Cando han de plantarse os boniatos? Mercedes, de onde eres? Porque iso é importante tamén. Darlle ao me gusta, di Mercedes, que aquí hai alguén que se está escaqueando, que non lle está dando ao me gusta. É importante que lle deades, porfa. Que non costa nada, Gallega, sí, Nicolás, gallega, soy gallega. Yo tengo muchos y en ensalada puré guisado delicioso. ¿Tienes muchos qué, Mar Azul? Encantan más recetas, Ivette. Gracias. Pois este viernes teremos receta de chayote. Teño chinches nas verduras, pero moitas chinchas tendes. Boto xabón potásico para o canto lle boto en 15 litros. Que son chinches? O sea, María José, é que me interesa saber que son chinches para ti. Son unha especie de cucarachas que as súas alas son duras como se foran dunha cucaracha ou chamas de chinche a unha especie de gusano que é color naranja? Dimo, porfa, escríbeme que vou estar pendiente a ver se leo o teu comentario, se non se me van todos para arriba. Las semillas yo las guardo así como tú en una servilleta y después las meto en una lata de galletas y se conservan perfectas hasta el próximo año de siembra. Bueno, moi ben. Estando en papel, chayotes. Que tes moitos chayotes. Vale. Mosca blanca, non creo. Non creo que lle chamen a mosca blanca chinche. Que va, que va. O das coles. Non creo que lle chame chinche a mosca blanca. Ou non lín o mensaje, non o sei. Nuska, eres maravillosa y estoy aprendiendo mucho de ti. Encontré tu canal este año y te admiro. Por cierto, mi cuñada es de As Neves. Gemma, el o ti de onde eres? Porque si nos dis de onde é tu cuñada e non nos dis de onde és ti... A ver, Nicolás, soy argentino. Mi mamá, que ya no está, un abrazo, Nicolás, vino de chiquita a la Argentina desde Galicia, creo que desde Orense. Es que, Nicolás, muchísima gente tuvo que emigrar con tu abuela o con tu mamá, a Argentina. Muchísima gente y se quedó allí. Pues tengo un amor especial por Galicia, mi sueño es ir a conocer. Pues Nuska, Trini te habla de una mosca asesina. Pues no sé, ni idea. Unha mosca asesina de que? De personas. Nuska, tú, de que parte de Galicia eres? Mar Azul, soy de la costa, das Rías Baixas, de Ribeira. A semana pasada pregunteiche por que non me salían cogombros na planta, que teño nunha maceta, pero agora xa teño 3 diminutos. Bien, acórdame que me preguntaste e dixenche, dalle tempo, o sea, paciencia, porque si ten flores en algún momento han de coincidir a flor femia e a flor macho, que non chova eses días para que o polen non estea apelmasado e estea ben para polinizar, e que salan. Canto me alegro, moi ben. Terás non só tanto cando comas o primeiro calabacín. Soy de Ávila. Si algún día vienes por aquí, mi casa estará abierta. Gemma. Gemma, nunca he ido a Ávila. Amenazo seriamente con ponerlo en la lista de mis tareas pendientes. Pero, no sé. Nicolás Pistarino, que me dijo, que puso, mi sueño es ir a conocer Galicia. Nicolás, no dejes pasar la vida sin que tu sueño no se realice. Si tu sueño es venir a la tierra donde tu madre tuvo que salir de niña y emigrar a la fuerza, pues vente a conocer Galicia. Orense es precioso. En Ribeira teño 2 irmáns, unha en Castiñeiras e outra en Carreira. Cristina García. Logo, de onde eres, Cristina? Que nos deixades en un sin vivir? Si non me dis de onde eres ti, e me dis que tes unha irmán en Castiñeiras e outra en Carreira, e ti de onde eres? Da Jiño? De Ves? Ou así? Ou a mellor sorpréndenos e dinos, non, é que vivo en Ecuador.
¿crees que debo arar la tierra para hacer la huerta de invierno y así aprovechar para hacerla mejor? La tierra es dura y cuando llueve, eso é o malo, se pone barrosa. Espero explicarme bien. Enténdoche perfectamente, Alicia. Moscas asesinas. Pero que é iso das moscas asesinas? Madre mía, non sei o que son as moscas asesinas, pero que asesinan? Asesinan personas. É unha nova peste que hai por aí, non sei o que é. Ai, madre, teño que mirar o que é iso, Dios mío. A ver, moscas asesinas, chamanse así. Non escoitín, nunca escoitín, quero dicir, non sei que asesinan. Que asesinan? Que me deixades así intranquila. Que asesinan? Asesinan personas. Alicia, si a túa terra cando chove se pon moi dura porque é moi limosa, moi barrenta, e se apelmasa moito se pon moi dura, recoméndoche que, sí, claro, que a ares, tela que arar, porque senón, a ver, que vas a plantar agora no inverno, coliflores, brécol, repolo, zanorias, puerros, cebolo de inverno, podes plantar, lechugas, claro, nunha terra moi dura, as plantas costalle máis expandir as súas raíces. A raíz de agarrarse, non, pero as plantas teñen como 3 tipos de raíces, non? Unha é a principal, que é como é a máis gorda, e esa non absorbe nada, simplemente é para agarrarse á terra. E despois empezan a salir as raíces importantes, que son as que van a buscar comida e agua, o sea, van a absorber os nutrientes, bueno, a agua, a través da agua tamén os nutrientes, se está moi dura, non son capaces a expandir as súas raíces. Entón, unha recomendación, vaite comprar, pois o que che faga falta, de area de obra. Sabes cando vas comprar area para mezclar con cemento e facer cemento para poñer bloques, por exemplo? Bueno, pois, iso mismo, area, esa area de canteira, area que che vendan, e mézclalla á terra, porque a area o que vai a facer é que a terra non se apelmase tanto. Pouco a pouco, a ver, é unha terra que canto máis substrato lle botes e máis compost, máis solta vai a estar, pero levalle tempo, claro, a terra toda lle leva tempo estar ben, estar esponjosa, que é o ideal para plantar. Chinches son as que se esconden nas camas. A rechispa, nós non temos deso aquí, Ivette. Sei cal dís, pero eu creo que aquí que non existe. E nas verduras, non sei, é moi raro, non sei. Foixeme a olla, que estaba... eso, ao botarlle area á terra, vas a conseguir que non se apelmase tanto. Entón, tes que arar? Sí, Alicia, tes que arar, porque se está moi dura non che van a nacer ben as cousas. Pero claro, en canto empece a chover, a chuvia, a acción da chuvia, vai a facer que esa terra se vai apelmasando e pouco a pouco vai a ser dura. Entón, así como ares, ou cabes á mesa, ou o que sea, area, o cacho que sea, pois, en 1 metro cuadrado, pois, medio capacho de area. E vas a conseguir, igualmente, vai a haber nutrientes na terra. A area de canteira ven do monte, o sea, ven de pedra moída. E vai a aportar tamén minerales que no mellor a túa terra non ten por ser moi limosa. Entón, vas a facer como unha doble maravilla, que non se che apelmase tanto a terra para plantar no inverno e que lle aportes os minerales á terra que posiblemente non teña. Soy portuguesa, me llamo Concepción, te admiro inmenso que continúes. Tus consejos son útiles. Tengo una huerta bien pequeña que la tuya y aprendo mucho contigo. Un abrazo. María Concepción. María Concepción, mais deixesme moi feliz, deixesme a mí moi leda, moi contenta. Obrigada, María. Pero idelle dando o like. Non se vos olvide darlle o like.
Teño que marchar. Bicos para todas e para todos e para todos e para todo o mundo. Celi de Extramundo, un bico moi grande. Escoita, Celi, que xa marchamos todos, que xa son as 9 tamén, as 9:05. José, los chayotes son hortalizas. É un tipo de curcubitácea. E lo hago despois de arar. Sí, Alicia, ara e despois, por encima, como quen puñados de area, pero tes que mezclar a terra. O sea, eu araría ao mesmo tempo que lle boto. Marcharon ahora os invitados e non te puden ler. Despois ves o vídeo en diferido. Sí, Jesús, porque non sei que me preguntastes, pero contestinche, o da calabaza, que Jesús colleu a calabaza e era un alien, era unha cousa rara, con pinchos e mochos moi rara, ensiñou, joder, Jesús, gustaríame vela por dentro, pero referíame a vela cando a abrir, home, dentro de 2 meses, así, eu prove, xa foi coller un cuchillo e abreu o calabazo ao medio para me enseñar, estaba como moi amarilla, pero con moi boa pinta por dentro, ti que eres unha enciclopedia humana, dinos José Luís. Hola, José Luís, vouche facer unha pregunta por curiosidade. Cando eu era pequeno, botaba grans de millo nunha criba, facía ruído, viñan as galiñas e ata que llos botaba, xiraban. A ver se me entero do que José Luís me quere dicir. Cando era pequeno, botaba os grans de millo en unha criba. Antes de nada, vou vos explicar o que é unha criba, porque ao mellor non todo o mundo sabe. Sabedes o que é en castellano un tamiz? Para tamizar. Bueno, pois en Galicia, supoño que en todas partes do mundo, pero en Galicia había 3 tipos de tamiz. Unha era, vou a dicir, da máis grande á máis pequena. Unha era a criba, que era ao que se refiere José Luís, que era como un tipo de tamiz, que aquí se chama peneira, redonda, con madeira alrededor, e o seu fondo da criba, normalmente a criba era de ferro, de un tipo de ferro, e tiña o tamaño xusto para que non colasen o fruto miúdo. A ver, non o senteu, era para millo, para fabas, facíase así, bailábase con ela, a barlovento, a sotavento, perdón, cando viña o vento, sota, barlovento é para diante, o sotavento é para atrás. Entón, puñías a sotavento e facías así para limpar as nentellas dos restos de haber debullado as nentellas, non? De quitalas da súa vaina. Ou o millo, ou calquera outro fruto miúdo que non colara pola criba e que quixeras limpar. Entón, puñaste a barlovento, o sea, que o vento che dera por atrás, e facías así que a peneira, e entre o vento e o sacudir, marchaban os lixos, a porquería que tiñas aí. Esa era a criba. Despois viña a peneira, que a peneira tiña como, xa non eran de ferro, as peneiras normalmente eran como unha especie de telilla como a plástica, que antes non era de plástico, agora evidentemente é todo de plástico, pero tiña como uns buratiños moito máis pequeniños, era para separar a fariña cando moías, por exemplo, o millo. Sempre pode ir algún cachiño de caroso ou así. Entón, cando a peneirabas, o que quedaba arriba era a suciedade da fariña. E abaixo, solo caía a fariña limpa. E despois había outro que se chamaba o baruto. O baruto era como unha peneira, unha criba, peneira, baruto. O sea, serían en eses 3 tamaños. A criba para frutos miúdo, pero tipo nentellas, a peneira para peneirar fariña, separala das impurezas de haber da molienda, e despois o baruto era para colar, ese tiña un buratiño super menudiño, era para peneirar, mirade, antes cando se iba aos muiños a moer, non todo o mundo tiña muiños na casa. Despois sí que empezaron a vir os muiños eléctricos e todo o mundo tiña xa o seu muiñiño na casa para moer o seu trigo, o seu centeo, a cebada, pero cando non había que ir ao molinero
había que ir á molinera, e había, pois, dependendo, pois, no meu pueblo, na miña aldea, había unha molinera, e viña todo o mundo a moer ali. Entón, o molinero, ti levabas o teu millo, trigo, centeo, cebada, o que fora, e o molinero moi hecho e metíalo outra vez no saco. E pagábaslle, se non tiñas cartos ao millor, pagábaslle con fariña, se ti levabas 5 kilos de millo para moer, pois entón deixabaslle pois 1 kilo como en pago, non? Se non había cartos para pagar que che moera, pagábaslle con fariña. E el vendía, despois, claro, era unha maneira de pagarlle tamén, non? Cando, despois de moer durante todo o día, moía sobre dúas pedras, sabedes como moen os muiños, non? Que moen sobre dúas pedras grandes, cunha altura tremenda, e dependendo da altura que lle deran ás pedras, así ou así, pois moía a fariña máis fina ou quedaban os grans máis gruesos, dependendo do que quixeras, non? Bueno, pois despois de todo o día moendo, esas dúas pedras, que eran unhas pedras enormes, que non se levantaban nin todos os días, pero cando se levantaban, de estar moendo todo o día, e co calor da fricción das pedras, facían como un precocido, as pedras facían como un precocido de unha fariña que se chamaba o óleo. É unha cousa parecida ao que hoxe en día lle chamamos a maisena. Esa fariña era moi preciada, era moi cara, pero era que se lle facía as papas aos bebés, o sea, cando deixaban de tomar o leite da nai, cando deixaban de mamar, o que se lle daba era, bueno, o leite, ou empezábase a dar leite de vaca, con fariña de óleo, chamábase así, o óleo. E o baruto, estamos falando das tres peneiras, a criba, a peneira e o baruto. O baruto era para peneirar esa fariña que era tan fina, tan finiña, que para quitarlle os lixiños tiña que ser os furadiños moi chiquitíns, moi pequeniños. O baruto, o sea, o baruto era para peneirar como polvo de talco, porque era o que quedaba aí nas pedras. E non lle facía daño aos bebés, unha porque xa non había tantos problemas de celíacos nin cousas así, porque no moinho moíase de todo, trigo, millo, centeo, cebada, e non se levantaban as pedras para moer unha cousa ou outra, moíase todo. E como o calor da fricción das pedras todo o día sobre esa fariña que iba quedando aí, facía como unha precocción. Esa fariña era como cocida, porque collía moito calor, moita temperatura. E iso era o baruto. Moi ben. Bueno, pois nada, miña querida xentiña, xa son as 9, eso se lle chamaba maquila. Maquila en mi pueblo. Maquila es el quiñón, el dejarle en pago parte de la cosa que tú llevabas, ¿no? Como lle chamaba a miña nai? A maquia, non? Teño que preguntarlle a mamá. Mañán, estade atentas, mañán vou a facer un vídeo con miña nai preguntándolle como lle chamaba ela. Non me acordo. Pero voulle preguntar, Porque sí que tiña un nombre, deixar, como non teño cartos para che pagar, vouche a pagar con produto, tiña un nombre, é parecido a maquila, o que dixo Manuela aquí, pero non é maquila. Deixábanlle... Mañán preguntolle a miña nai e facovos un vídeo cando vai a xunto ela para vos dicir tal. Boa tarde, Luz, que esta mañán vinte en Padrón, pero eu estaba na cola dos churros. E non era cousa de poñerme a berrar. E tampouco ibas a deixar a fila dos churros, porque a fila dos churros é moi importante. O sea, bueno, pois que non sepades, ali en Padrón hai como 2 churrerías. Unha fan uns churros riquísimos tamén, pero non hai casi nadie, porque veñen só os domingos. E outra, non sei se teñen compromiso de comprar ali, que os de Padrón fan cola ali. E hai 500 personas na cola, por iso non podía Mercedes
deixar a cola para me vir saludar. Moi mal, Mercedes, porque collía os churros na churrería do lado, mira por onde estuve nos muiños en Ribadavia, iso é maravilloso, tiñan que conservalos como patrimonio da humanidade, tiñan que conservalos e mantelos en unhas boas características e circunstancias, porque aquí hai moitos muiños que caeron en desuso, claro, están derruídos. É unha pena, porque todo ao largo dos ríos está cheiño de muiños, se non fan caso deles, caen ao chan. Nusca, chego tarde, pois si, ou se chegas tarde, Elvira, sinto a moito, pois estamos despedíndonos, así que, máis arriba, vou non subir, se o queres ver en diferido non pasa nada. Buenas noches a todos e a todas, e estamos... los que estamos en la reunión, gracias Alicia, espero que che vaya ben ca túa terra e que este inverno non se che apelmase tanto ao botarlle a area. Moi arregladiños os tiñan, ai, daquela, que bonito, sí. Bueno, esa bola, estas molestas que hai, non sei o que di. Bueno, pois nada, moi boa tarde, miña xentiña, moitísimas gracias por darlle o like, que agora hai un bo número, e nada, vémonos polas redes, mañán preguntolle a miña nai como se chamaba o de deixar en pajo fariña. Encantada de estar aquí. Moitísimas gracias por estaredes aquí acompañándome, que para min é un placer estar aquí con todas vos. É un bico. Veña, deica, portádevos ben. E, sobre todo, sede moi felices.